A empresa Dedue, constituída en 1960, é na actualidade unha das firmas galegas con maior presenza a nivel internacional. Dende a súa factoría de asados, exporta moda a gran parte do mundo, especialmente ao mercado asiático, sen renunciar á produción local. Unha empresa tan emblemática como é Dedue, que eu creo que é todo un símbolo da capacidade que hai neste país, non? Que desde Rianxo, desde asados, se pode traballar para o resto do mundo, e esa é a confianza que ten o BNG tanto en Galiza como en Rianxo, unha confianza que leva dando froitos ao longo destes últimos anos. Para os nacionalistas constitúe o mellor exemplo do pulo económico que está a vivir Rianxo, exemplificado tamén no forte despegue que experimentou o polígono industrial durante o último mandato. O polígono era un tecido industrial do que Rianxo carecía. Neste momento, unha aposta que fixo o BNG por este polígono, un polígono que cando nós chegamos a gobernar en Rianxo, tiñamos totalmente destartalado. Un polígono no que habían robado cobre, carecía de saneamento, carecía de abastecemento. Dotámoslo de saneamento, dotámoslo de abastecemento. En 2 anos ocupamos todo o espacio que tínhamos. Neste momento agotamos o chan industrial de Rianxo. Isto foi, como dixen antes, gracias ao BNG, a un traballo de promoción pública, un traballo no que o BNG se implicou. Por esta razón, os nacionalistas animan a veciñanza a seguir confiando no BNG para continuar co proxecto iniciado nos últimos anos e construir un Rianxo mellor.